Ola, que tal? Como estáis? Se estáis vendo este vídeo, o máis probable é que veñades do CAFI de recoller estas dúas maletas, que son o kit de radio que o CAFI ten en empréstito. Nos próximos minutos imos para ligalas, ver que é o que ten dentro e intentar montarmos entre todos a radio escolar. Quedade con nosotros.